Benvidos e benvidas a todas a este coloquio da sección Galiza 00, o primeiro dos coloquios do FIGUEU 2023. Bueno, temos hoxe un coloquio moi numeroso, así que, bueno, tratarei de non ocupar moito tempo eu para dar espacio ás preguntas do público, así que, bueno, farei un par de preguntas a cada unha dos autores e autoras das obras, e despois, se queredes, pois podedes preguntar o que consideredes. Así que vou empezar coa primeira das curtas, vou ir por orden de prosección. A primeira foi o coidado, temos aquí a Miguel Canalejo. Entón, a primeira pregunta que me gustaría facerlle, aproveitando que casualmente o seu proxecto fai un par de anos participou nun obradoiro que fixemos no festival de guión, que estivo asesorado por AGAG. Entón, me gustaría preguntarlle un pouco que supuso a participación naquel laboratorio, se aportou algo, en que cambiou o proxecto, quizáis, despois daquela experiencia. Pois o laboratorio, sobre todo o que me axudou foi como a reafirmarme un pouco, porque eu estaba pois nun punto como creador no que non confiaba moito no que escribía, por unha banda foi como un reforzo positivo, e logo tamén axudou moito a topar referentes e a topar cales eran as mermas do proxecto nese momento. Eu o que atopaba era que, digamos, que a resolución da curta estaba un pouco desdibuxada e non se resolvía ben. Estaba como, cando chegaba cara ao terceiro acto, era unha historia como que quedaba un pouco coxa, que non se entendía. Bueno, as profesionais que estaban de AGAG pois axudaron un pouco a identificar ben o tema, que era pois a vulnerabilidade. O personaxe protagonista de Eduardo, no seu momento, era unha muller. Estaba moi pensada alrededor da miña tía, pero pensando na vulnerabilidade, na relación que temos ca vulnerabilidade, pareceme que un xeito de atopar, digamos, ese desenlace, intensificar un pouco o conflicto, foi cambiar ese referente da miña tía e pensar no meu pai, e na relación que temos os homes, como homes xénero masculino, ca vulnerabilidade, ca dificultade que temos de deixarnos coidar moitas veces. Vale. Quizás, digamos, a temática de ciencia ficción que hai na película, quizás non está aí ao teu foco, vale, pero sí que actualmente pois é unha temática que está interesando moito os cineastas, e nós que miramos como moitas películas para facer a sección do festival, pois é unha temática cada vez máis recurrente a inteligencia artificial. E na maioría das películas, pois sempre hai unha visión como negativa ou temerosa cara a ela. Neste caso non me parece que sea así, entonces non sei que digamos, que te decidiu a abordar esa temática e como miraste esa cuestión. Non sei, eu creo que como todo o que está creado polo ser humano, bueno, hai moitas excepcións, pero quero dicir, creo que a inteligencia artificial é unha ferramenta e depende moito de como se empregue. Podes empregar pois para axudar a xente, facer que as persoas teñan unha vida máis cómoda ou para aproveitarse delas. Eu penso moito, creo que falase moito, digamos, de que pasa con todos os nenos que se están coidando cas pantallas, cas inteligencias artificiais, que están todo o día pegados ao iPad, esas historias, pero eu quería un pouco explorar que pasaría se ese coidado se puxase nas persoas maiores. E para min, o importante desta curta non era facer unha reflexión sobre as inteligencias artificiais, porque a verdade é que eu non estou suficientemente documentado como para facer un xuízo de valor. Para mí o importante era un pouco a relación dese home ca proxección dun ideal. Penso que os softwares electrónicos poden axudarnos como a darlle un pouco de corpo a esa proxección dun fillo ideal ou dunha persoa ideal. Vale. Non sei se foi un, digamos, a hora de plantearse pues, este robot, se foi un, me sinto un reto como facer verosímil, ¿no?, que se xa un robot esa persoa. Entonces non sei como afrontaches ese reto. Na primeira vez que aparece, pois pues, optaches por planos moi cercanos, supoño que para ver ese realismo que acadaron con ese robot. Entonces non sei como te enfrontaches un pouco a esa cuestión. Copiando, sobre todo. Eses planos como fragmentados pois están moi referenciados por Westworld. O noso obxectivo foi, sobre todo, con Miguel Gomar, dire de foto, tratar de despersonalizar, digamos, o que é o corpo humano. Parece unos
inteligente como dividir a cara en anacos para restar toda, digamos, a personalidade. No traballo co actor, a verdade que Alex colleu o reto e o soubo levar, na miña opinión, moi ben. Digamos que para afrontar ese reto, a premisa foi que foi como plantexar calquera personaxe, foi cal é o obxectivo deste personaxe, deste robot. O que pretende parecer humano, o que pretende parecer alguén da casa que vai axudar a esta persoa que precisa axuda. Entón, digamos que el en todo momento trata de parecer humano. E iso, en certo sentido, xera algo de extrañeza e parecíanos como máis un xeito máis, digamos, interesante de retratar o robot que facer pipu pu pu. Se parecíanos un pouco. Si, no, eu creo que a verdade que funciona ben na película iso. Pois nada, pasamos agora a Nacho, que foi a segunda das curtas. Solo veces frágil siempre. Vale, a mi primeira pregunta sería, saco a curta anterior, ou polo menos a anterior que estuvo no festival, mentras iso pasa, plantexaches, pois, rodar toda a película nun único plano, volve a suceder, o pedí a historia, unha marca xa de estilo, a que se deu un pouco esa aposta? Pois imagino que un pouco as dúas cousas. A historia sí que me pedía contar así, porque vía necesario contar un momento concreto desa da vida, como na vida real, como tipo esos cortes na vida, como cando algo é bo, cando algo malo, se estás vivindo, pero non ten un corte, tille pos os cortes á vida. Entonces, bueno, me parecía o ideal, como mentre iso pasa, para non interrumpir a emoción do actor, que ao final a toda curta é el, se empezaba a fraccionar os planos, o sea, a narración parecíame que non tiña ningún sentido, e a nivel narrativo mólame moito facelo así, porque crear unha coreografía involucras moito o equipo, creo que gana moito máis a historia, e sobre todo eso, para condensar o momento concreto que ti vivirías nese instante, se lle faz aguantar ao espectador, aguanta, mira, presta atención, algo vai pasar. É como que está xerando esa necesidade de no espectador, ¿no? ¿Qué me estás contando? ¿Por qué me estás aguantando plano? ¿Qué queres decir? Entonces, vai por esa línea, ¿no? Vale. É outro recurso que empregas, que é o de desenfoque, justamente no momento máis dramático da película, tamén un pouco me gustaría que motivases esa decisión, se había un medo de que, digamos, de quitase certo dramatismo realmente o que está sucedendo, ou buscabas exactamente iso. Pois mira, como nesa línea, quería que o espectador fora espectador todo o tempo, xa, dende que aguantas o plano de arranque, entón xa que él está sendo a cámara, que él sufra o mesmo que está sufrindo o personaxe. É dicir, que a distancia nos acerca, de algún xeito, e ese desenfoque que está perdendo o aire o espectador, como se estivera perdendo aire o actor, non é como que empatice directamente coa narración, co que está pasando. Era un pouco esa intención de mergullalo todavía máis. En canto ao son, ten bastante importancia na peli, pois a película que está mirando o protagonista. Uh-huh. Non sei se a elección vai a raíz desa frase que escoitamos, nunca te fías dun home que non me balcólogo, así. Se ese foi o leitmotiv da elección, no. Ou se hai algo máis detrás? Non, hai algo máis. Foi un proceso moi longo de búsqueda, porque claro, quería que fose unha peli que tivese sentido, ao mesmo tempo que pudera escollela por tema de dereitos, que, bueno, por moitas cousas. Mergullei, e atopei esta peli que é de 1945, que se chama And Then There Were None, e non quedou ninguno, que se tradujo como 10 negritos, que é a novela de Agatha Christie, ¿no? E resulta que en la peli e en la novela, pues los negritos van muriendo poquito a poco, porque cada uno le va pasando algo. E al primer negrito se muere atragantado. Entonces me pareció como un guiño muy guay para que él esté viendo eso y no sepa lo que le va a pasar. Casi mueres. Bueno, genial. Pues pasamos ahora a la siguiente curta, Malgrat, de Santi Teijelo. Una curta que emprega material de arquivo, que, digamos, de estos últimos años casi se puede considerar un género por sí mismo. Hay más películas, más curtas que empregan material de arquivo. Entonces, un pouco, quero preguntarte que, por un lado, que te levou a
apostar por ese género, xa, podemos definirlo así, como cal é o teu contacto con ese material, como chegas a él, porque te interesa? Malgrado é unha película realmente moi íntima, non? Porque, bueno, eu chego a ese material de arquivo, xa o coñecía, antes de ter pensado toda a película. Digamos que eran os recordos que nos grabábamos coa cámara cando eu pasei o verán fai máis de 20 anos ali co meu mellor amigo, non? E de alguna maneira tiñamos esa forma de gravar compulsiva que se tiña antes coas cámaras, non? De videocámaras familiares que non tiñas por que gravar nada en concreto, simplemente a encendías, ibas paseando, intentando mostrar o que había ali dunha forma que penso que o mellor os en días xa se perdeu, non? Agora só grabas cando acontece algo importante que gravar. Creo que daquelas, pois, a captura de material de arquivo era como, unha novidade, non? O xeito de simplemente gravar era algo importante, xa, ter unha cámara era algo importante, eu na miña casa non tiña cámara. O meu amigo Javi a tiña e sempre, pois, andábamos grabando cousas, facendo parvo con elas, vídeos de chorradas, digamos que ese material xa estaba aí. E iso acompañou despois ben, porque facía pouco que me ensinaran iso. Claro, íbamos revivir aquel verán que tiñamos grabado nese arquivo, ir a visitar a avoa do meu amigo, para lembrar aquel verano que foi para nós moi importante, non? Nunha idade como é a adolescencia tamén, como nos estamos formando e que marcou tamén a nosa amizade. Pero, por desgracia, poucas semanas antes de facer a visita, a avoa morreu, e claro, eu sentía que xa non tiña sentido, non? Ir ali a vivir esa situación tan, tan dolorosa, o sea, para mí incluso era dolorosa, pois imagínate para eles, non? Que a súa avoa morrera, a casa na que celebraban pois a familia, celebraban a vida un pouco, non? Ali, porque era a vida de marchar de Galicia no verán, pasar ali todo o verán facendo o que querían, e claro, o material de arquivo servía pois moi de contrapunto nese sentido para comparar a última viaxe a Malgrat para despedirse da casa e o que era Malgrat antes, non? Porque tiña ese significado, porque eles están como están, non? Porque os ves, comparas unha situación coa outra, non? Se ve moi ben para facer o contrapunto tamén por esos planos menos un que creo que ten movimento, todos son planos estáticos, non? Para facer unha comparativa tamén de esa vivencia da cámara, de estar coa familia, de moverse, de ir daqui e dalá, de movimento, coa quietude, co que atopan eles a casa, con ese silencio, con ese valeiro, non? Que atopan. Sí, que un pouco todo eso se resume en esas escenas casi finales, creo que son super bonitas, donde vas proxectando sobre a casa. Creo que como iso resume todo o que le vas contando de comezo, o que igual non te apetece dar explicacións, ¿no? Pero, por exemplo, o plano das formigas, que van despois disso, non sei se é un recurso estético, un significado detrás. Non, ten un significado, non? Eu, no momento que o gravaba, para min era realmente unha metáfora da saúde que tiña a avoa, non? Como que a avoa morreu por unha enfermidade, pero a casa tamén estaba enferma. A casa estaba chea de hormigas, desconchábanse as paredes, cando pisabas o chan da parte de arriba, un día creo que había un paralelismo entre a avoa, entre a iaia, e o que era a casa, non? Como se deteriorou, como a casa foi perdendo vida tamén, foi se transformando, perdeu pois toda esa vegetación que tiña, bueno, toda esa vida que a acompañaba, non? Entón, para min, claro, eles como iban cada ano, o mellor non lles chocou tanto, pero a min pasar de ser unha especie de oasis en medio dunha pequena vila de Cataluña, onde hai moito turismo, a toparme eso, para min foi moi impactante tamén, non? Darme conta pois un pouco de iso, que o que di Xavi na peli, o sea, a casa era a iaia e a iaia era a casa, non había unha división. Entonces eles, aínda que se pudieron despedir da iaia, sentían esa necesidade de despedirse da casa, como unha persoa máis, o sea, eu acompañeilles, pero claro, decía, pero credes que, non sei se vai ser boa para vosotros, porque confrontar esa situación non vai ser fácil e tal, pero bueno, tiñan esa necesidade, non podían non ir. O sea,
eu, digamos, como autor que emprega material de arquivo, digamos, tratando isto xa como un xénero, como un formato, que crees que cale o seu verdadeiro poder? Porque a veces, non sei se é digamos, o placer estético que provocan as imaxes, sobre todo cando se empregan imaxes de Super 8, Super 16, se é a nostalgia que emprenden, que desprenden, se é o realismo que ten, obviamente son imaxes reales, que aporta iso a diferencia de se fixemos esa curta pois ficcionada? Bueno, eu penso que é un pouco todo. O sea, penso que tamén se pode utilizar como recurso estético, pero tamén se pode utilizar pois para de alguna maneira resignificar os recordos, non? E facer que bueno, que ses recordos, o sea, que sean tangibles, o sea, que ti podas velos e incluso tocalos, non? Porque que eu lle conte a alguén, non? E que na casa facíamos isto e pasábamos moi ben, porque eu vou contar se eu podo mostrar, sabes? Sí. É evidente, non? E que eses pequenos detalles, aparte que creo que o material estaba moi ben porque como que era todo tal, pero había esos momentos de bonitos, non? Como cando están bailando Javi e Iago, non sei que, Javi que ten esa etapa de son un rebelde, teño 15 anos ou 16 anos, e va, non sei que, pero nun momento achega se dalle un bico ao seu irmán, sabes? Mostra tamén o cariño co que estaba esa familia e a relación que tiñan eles. E tamén confronta un pouco, pois, eso, paso do tempo e como cambian as cousas. O sea, creo que o material do arquivo é moi interesante porque ás veces date pois unhas ferramentas que é imposible pois eso, reproducir, ou momentos que é imposible reproducir, tamén se pode resignificar. Creo que é moi versátil e que incluso podes utilizar un material que non ten nada que ver coa historia que vas a contar para apoiar, non, de alguna maneira. Evidentemente, o valor estético tamén creo que é importante, sobre todo para entender unha época, porque, queras que non, o formato que ten a cámara, incluso marca a data, a textura, pois, digamos, unha marca de estilo de unha época que vivimos e que todos estamos máis ou menos acostumados a relacionar directamente. Vale, graciñas. Pasamos entón a seguinte, que sería o turno de Marta, co título 30, 70, 60, 120. Algúas das túas pezas anteriores están basadas tamén, están relacionadas cos recordos, no? A familia, se mago neste caso, pois te centras máis no traballo sexual, pasas a parte de ser directora tamén intérprete. Moviditas. A que se debe ese punto de giro? Un pouco. Penso que me foi levando o camiño. Primeiro, o primeiro que fixen era todo moi relacionado pois, coa familia, como co cotía, pero tamén por vivencias propias fun como abrindo un pouco, de repente a miña paranoia final, porque fixen unha curta sobre o meu pai que traballa nunha fábrica de pezas de coche, como que de repente obsesionei-me co tema do traballo. E o traballo, como vivimos como sociedade o traballo. Nada, isto foi esta peza deuse porque eu coñecín de preto un grupo de traballadoras sexuais politizadas. Vivín con elas, pero non era como vou estar aquí porque vou facer algo, senón que estaba nun momento da miña vida no que non estaba traballando e fume a vivir con elas como compañeiras de piso e viví moi de preto toda a súa vida entón como que máis tarde pensando un pouco era como, buah, pero que isto é moi interesante como amosar un pouco algo que penso que non se soe falar deste xeito no cinematográfico, non? Que sempre imos como morbo, era como estas tías que eu estou vivindo con elas están cambiando as sábanas todo o tempo, atendendo o teléfono, facendo un traballo como máis de logística que realmente o sexo ten moi pouco espazo temporal. Entón, bueno, e a decisión de salir eu tamén foi porque primeiro pensei en que salir algunha delas,
pero era o mesmo, eu pretendía que non fose unha cousa super morbosa, entón, tamén, ou non gravar ali directamente, porque sabía que se ia ler como, wow, entrei aquí neste sitio e vos vou amosar, non era iso que me interesaba para nada, senón, foi como, bueno, pois imos recrealo. No momento de pensar en traballar con algunha actriz, que eu non son actriz para nada, tamén facíaseme raro, porque era como, buah, que agora teño que retransmitirlle a outra persoa todo isto que eu vivín moi de preto, non sei se vou a ser capaz de facelo. Era como que na memoria do meu corpo estaban os movimentos, estaba como iso. Entón foi como, bueno, ten sentido. Claro, non estou acostumada a estar diante da cámara, foi ten as súas cousas, pero bueno, a xente non me recoñece porque xa non son Loura. Entón, está ben como, sí. Na parte inicial da, creo que na parte inicial da curta, se ven unhas fotos. Esas son documental, total. Que parecen documental, non? Sí, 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 eso é porque eu levara unha cámara analógica pequena que a levo prácticamente a todas partes e foi o único rexistro que gardei, pero porque estaba agarrando rexistro de, eu aquí con estas amigas facendo cousas. Non pretendía facer nada con iso. Pero eran fotos feitas por ti. Sí. E logo, cando as vin, foi como, bueno, molan, hai algo aquí. Vale. Despois, digamos, cando mostraba as partes do piso, as partes de máis cotidás, a cociña e demais, ainda que todo estaba como limpo, pero todo estaba como desordenado. Sin embargo, nas partes de, digamos, na habitación ou máis relacionadas coa actividade sexual, estaba todo como super máis ordenado. Entón, non sei se ese contraste se había buscado e que pretendías transmitir con iso. Sí, un pouco, porque o lugar onde rodamos é unha casa que está abandonada, así como casa indiana de Agarda. Entón, tivemos como que facer como que era unha casa habitada. Pero a mí molaba moito de gravar aí como que se ve que algo está pasando. Justamente, tamén me parece moi interesante resaltar que é un traballo que se sostén 100% na fantasía, na apariencia, nun decorado. Entón, era como que un pouco molábame esa cousa de, vale, isto é moi decorado, pero estáse colando a realidade por entre medias. Tamén no plano longuísimo da cama hai como uns enchufes todos feos. Era tamén un pouco esa cousa, ¿no? De está todo plantado como unha escenografía, pero a realidade colase por aí. Xa. Pasamos entón a Laura de Coral, da curta Na pel da memoria. Bueno, a primeira película, a primeira pregunta, ¿no? Estamos nun país onde sempre, bueno, sempre se di que a outra película sobre a Guerra Civil, cando realmente para a importancia histórica que estivo ese feito e os ecos que hai no presente, pois non hai moitas. Entonces, un pouco preguntarvos por que a outra película sobre a Guerra Civil. Realmente esta curta deronos a conocer a figura de Mariví Villaverde, que non son coñecíamos. Fixéramos un traballo de fin de grado no que era sobre os campos de concentración de Franco. Documentámonos un mogollón, falamos un mogollón de memoria. Igual que moitas veces os círculos de audiovisual son pequenos, nos coñecemos todos, pois nas memoria é aínda máis pequeno. Aínda menos xente que investiga e que traballa na memoria. E démonos conta de que había moita xente moi informada e que fixo moitísimo traballo e moi bo traballo, pero que despois a nos quedaban as cousas sin coñecer, como por exemplo a figura de Mariví. Entón, nos fixemos isto un pouco de querer coñecer, de intentar fundir as nosas voces, porque, bueno, e a de Bruno, que tamén escribiu con o seu guión, un pouco como nos sentiríamos todos, e como sinto que, bueno, intentamos poñernos na pel de calquera persona que redescubre a súa vila, de que un pouco anime a redescubrir os lugares nos que viviches, nos que pasaches, porque lendo o libro de Mariví descubrimos como onde se escondía de pequena, e onde pasou máis medo, e era un sitio que a mí de pequena encantábame e que sempre pensei eu quero subir aí, e encantaría esconderme aí, pero non nesa forma, claro. Entón, como ir descubrindo a propia vila, ir descubrindo que todas as cousas que pasaron podes conectar con elas emocionalmente, a pesar de que quedaron moi atrás, pois, e sobre todo con material de arquivo, que a mellor pode parecer algo moi seco, en plan unhas fotos ou algo así, pois para nos foi un pouco un reto ter tan pouco do que tirar,
e querer conectar, basicamente. E cal foi cal é a conexión, bueno, máis ou menos a vos, xa intuímos polo que dixéxedes, pero a conexión entre vos e a persoa que escribe a carta, entre a persoa que escribe a carta e Mariví, xa hai... Sí. Bueno, nos con Mariví non a coñecíamos, non éramos da mesma vila, pero ela morreu antes de que fixéramos a curta, incluso 3 ou 4 anos antes. Entonces isto foi porque desde a Diputación querían celebrar o seu centenario e nos dixeron que si queríamos facer unha curta para... Bueno, para falar un pouco desta reedición do libro tamén, pero tamén transmitir un pouco estas memorias ás novas xeracións, que é un pouco a intención da carta, é crear un diálogo entre xeracións, entre nós, que por que non coñecíamos a ti, que eras da nosa vila, non hai unha rúa para ti, non hai non estás nos nosos libros, igual que bueno, que a curta está dos campos de concentración empezou con unha dúbida igual. Como que existiron campos de concentración en Galicia? En plan, isto non é só unha cosa dos nazis, en plan, chegounos por unha noticia que limos nun xornal. Entón, sempre son... bueno, nos abordamos a memoria desde o descoñecemento e como o noso punto de vista é sempre o de xeración desconectada porque a memoria foi así, foi unha ditadura moi larga, o, bueno, Franco morreu na súa cama, a historia contouse dunha forma totalmente... amañada, injusta por quen quedou no poder, entonces queríamos como un pouco simplemente non falar de bandos, non de cousas, sino de feitos que vivía a xente de un lado que non se puido contar, transmitirlle iso ás novas xeracións, que se non nos contan a xente maior que está cada vez morrendo porque pasa o tempo, e non hai leyes democráticas que avancen suficientemente rápido como para contarnos estas cousas, non nos queda outro espazo onde transmitir todo isto. Xa, na curta creo que non se di o nome da localidade, non sei se hai algo premeditado para, digamos, universalizarlo ou se non surdiu que salira, pero me chamou a atención que non se disera o lugar. Bueno, sí que se di. Sí, sí. Vale. Mencionan Vila García un momento, en plan Vila García, tío, esta cousa, pero sí que, por exemplo, cando está na plaza, a voz de Lidia, que máis fixo con moito sentimento, tamén sentía moitísima historia e notase tamén na súa locución todo tal. Fala moito de esta vila, conta historia que contan moitas vilas, porque ao final son como cousas que podemos ver de non recoñecemos esa vivencia, bueno, que ao principio íbamos tirar máis polas rúas porque hai tamén recoñecementos franquistas a alcaldes, pois na nosa iglesia en Vila García hai unha cruz de Primo de Rivera, bueno, acaban de quitarla xusto agora, había, sí. Pero bueno, que é unha cousa que pasa en todas as vilas, que é moi normal, que decir, eu fui un instituto que tiña unha águila ali, non sei que pasa moito. E iso pasa porque como, bueno, xordeu a historia propia. A curta, digamos, queredes enfatizar ou visibilizar esta figura de Mariví, se fala moito dos seus escritos, dunhas memorias, non sei se ese material está publicado e a xente o pode consultar, que como facelo. Está publicado, publicouse por a editorial A Nosa Terra, que xa non existe, que foi primeiro no 61 cando escribiu en castelán, porque ainda non podía, e estaban ocultos, o sea, cambiou todos os nomes dela, de la mesma, da vila e de todo, e despois publicouse en galego por A Nosa Terra, ben xa, como tal, como eran as memorias de Mariví, e quedou, foi un libro que quedou moi olvidado. Precisamente polo centenario, a Deputación de Pontevedra decidiu reeditar, elevar esa historia precisamente a todos os institutos de Pontevedra, bueno, bibliotecas de institutos, perdón. Bibliotecas Xerais. Ah, bueno, bibliotecas Xerais, é verdad. Pero, nada, un pouco recuperar esas historias que ao final están aí. E un pouco retomando a pregunta de antes, en realidad, isto de o imaginario e por que outra vez dimos moitas charlas en institutos a raíz da primeira documental sobre os campos de concentración e falando cos rapaces, e que somos nos mesmos tamén, temos moi claro e temos imaginario, polo menos podemos imaginarnos un mogollón de historias sobre a Segunda Guerra Mundial ou sobre outros conflictos, existe moito máis imaginario e parece que como outra e outra e que van salindo o que hai un boom o que se empieza agora a falar, pero realmente hai tan pouco que bueno, non sei se... Sí, dai a primeira pregunta. Algo seguiremos, claro. Algo seguiremos, pero hai moitas formas de tratar a memoria, non só a historia, a memoria histórica democrática, pero efectivamente a memoria histórica de España é un túnel. Pero sí, estas bibliotecas. Perdón. Bueno, pues damos paso a sexta película de hoxe, Onda de Sardiña, de Lucía Estévez. Cando rematou a película, unha compañera me dixo a curta está baseada no cadro de Goya, El Entierro de la Sardina, que uno, o cuadro en sí no coñecía. Entonces quería saber un pouco se ese é a orixe da película, se tivo algún tipo de incidencia no proceso creativo, se non ten nada que ver.
Sí, cheguei ao cadro do Enterro da Sardiña cando comecei como un pouco a investigar o imaginario, as lendas, esta cousa, pois isto que significa o Enterro da Sardiña, que queimar o establecido para volver a nacer, que ao final fala de etapas na vida, pero como a primeira cousa que fixo que eu contase esta historia foi que inconscientemente quería falar dunha despedida, que é algo que tampouco soube moi ben ata ter a curta en montaxe. Entón, o guión estaba escrito, que era como unha despedida entre dous amigos, irmáns, como que non tiña moi claro que eran, e cando apareceu o Enterro da Sardiña como que inundou todo un pouco. Claro, Goya ten un cadro que é o Enterro de la Sardina e todos os departamentos como que colleron de aí, e bueno, visualmente, claro, como todos bebemos do mesmo sitio, pois pues quedou así como aí empacado esa cosita. Pero sí. E despois, outra vez, nunha curta túa, volve a ter importancia o baile, a danza, que pasa aí, que conexión tes con ese monto? Sí, pasan cosas, la verdad. Pasan cosas, porque tamén a curta de primeiras, cando tamén incluso cando rodamos, tiña moito máis texto, hai escenas que ao final non están, Miguel sabe que hai unha escena concreta na que entra unha auga e non está. Ademais, entrando na auga aí con texto, moitísimo texto, pero tamén é como de novo aprendendo cando fago que eu que sei, foi como unha vez máis poder falar co corpo, esta cousa da danza tamén que hai no meu traballo. Ao final, claro, como que a curta, eu non montei, montou Brandán Cerviño, e tamén pensou que unha das cousas así como potentes da curta era todo o imaginario visual e sonoro, que despois co compositor tamén introduciu iso. Como que de alguna maneira foi aparecendo. Dentro comezo da curta, a pesar de que nos introduces nun ambiente festivo, se percibe unha escuridade nos personaxes, que despois se desata cando chega a noite. Digamos, é unha película, como se podría decir máis coloquialmente, un pouco de mal rollo. Entón, ese ton que ten a película, digamos, supoño que era buscado, con que intención. Contanos algo por aí. Pois eu penso que ten que ver con esta cousa de quitar diálogos e deixar que simplemente as escenas como de presencias, e un pouco o que vimos co cadro, que é un cadro super tenebroso en realidad, aunque é moi luminoso. Como que todas as máscaras sí que son moi mal rolleras, pero non era buscado, o sea, é algo tamén que se apareceu, claro, o feito de que as personaxes non falen, en que se comporten deste xeito casi como de pose, que parecen ás veces postais máis que escenas, igual se recibe así, pero bueno, non era intencionado, é mal rollo. O traballo, supoño que todo de dirección artística e tal, foi especialmente laborioso. No, foi moi bonito, porque como que éramos un equipo moi grande, entón o proceso creativo por iso non considero que a curta sexa exclusivamente miña. Eso, todos os departamentos aportaron dunha maneira moi libre a súa propia idea do enterro. É curioso, porque antes pensaba, joe, que digo eu do Enterro da Sardiña? Porque cando era pequena, nunca fun o Enterro da Sardiña. Entón tamén creo que o que máis me gustou da celebración esta é entender que simbólicamente significaba algo no que eu estaba nunha etapa máis persoal, que era de deixar atrás isto, despedirme disto e comezar algo novo, pero sen deixar de ser isto que soy tamén. Entón, ser un pouco resumen. E despois tamén hai como moito traballo na música, pois incluso hai varias, non sei cantas pezas son, pero hai como varios temas dentro da... Sí, da creo cuba. Que en total son 5, pero o grosso é sí, a canción de Cris, que é a chica que canta, que de primeira simplemente ia estar a voz. Mario, que é o compositor, escribiu-me como para que quería participar no proxecto e tiña como a súa disposición pois músicos por un traballo que tiña que facer, foi unha colaboración tamén como que apareceu. Entón, claro, ao final a curta converteuse en algo que non me gusta improvisado porque non é a palabra exacta, pero todo o que foi sumando a xente que apareceu como que conseguiu que fose o que non é o que eu tiña na cabeza de primeiras, pero é mellor para min. Bueno. Vale, gracias. Pois nada, damos a paso ao público para que poida preguntar algo, se alguén se anima ou ten alguna cuestión. Hola, boas noites. Isto, quería primeramente preguntaros, que sodes todos moi novos, non? Trato de mirar a máis ou menos a edad, por curiosidade. No programa non ven, eso é un toque a director, porque poñedes aí o ano das películas, pero non aparece o ano das directoras e directores.
para dar una información, ¿no? Entonces, vos quería preguntar si estudiaste desde una escuela de cine, si estudiaste desde la escuela de cine o cómo llegaste al cine. O primeiro que quería decir eu é que en Galicia non hai unha escola de cine en sí. Eso eu creo que é algo que é moi destacable. Pero bueno, cada un eu estudei, no, por exemplo, no, nunha FP de imaxe, bueno, fun tirando por aí, non? Ao final creo que máis a motivación persoal é o que te leva a crear, non? Non penso que sea pois algo obligatorio pasar por unha escola, pero creo que sí que dá moitas posibilidades, non, a nivel técnico e a nivel creativo, e que sería moi bo que en Galicia houbera unha escola de cine pa non ter que marchar fora, que ao final é o que pasa sempre na maioría das cousas. E creo que en Galicia, ca producción cinematográfica que hai e a linguaxe nosa propia, non, que creo que ten un movimento moi, moi forte de cinema, creo que xa vai sendo a hora de que se apoie unha escola de cine aquí en Galicia, vamos. Dilo. Eu son o vello, non sou tan novo. 35 anos, do 87. Bueno, non quero preguntar a edad por non ser indiscreto, eh? Sobre todo que as mulleres, eh? Que as mulleres que eso ainda viven, eh? Eu teño 29. Eu estudei audiovisuais en Ponte e tamén creo que, bueno, polo menos a miña experiencia é un oficio de aprender facendo, o sea, ir, porque a carreira, polo menos a miña experiencia, é como, toma, é todo isto, pero é radio, tele, publi, hai como un pouco de todo, e aprendes facendo, equivocándote, é todo o rato. É así. Bueno, eu comecei estudando interpretación na SAD de Vigo. Comecei a interesarme especificamente na interpretación para audiovisual e decateime de que como actor estás moitas veces nunha parte moi final do proceso, e quería comezar a formar parte, digamos, do comezo, e metime entón a estudar guión nun instituto de cine, e bueno, ata agora. No meu caso, pois un pouco como dicía el, que en Galicia non hai escola como tal de cine, pero sí que hai moito, bueno, varios FPs de imaxe, de realización, tal. No meu caso, eu estudiei na EIS de Coruña, que foron 2 anos, un FP. Por sorte, por desgracia, penso que por sorte, pues, ao rematar coas prácticas, empecé a chollar en pelis e series, empecé a entrar aí no equipo de dirección, entonces vía o que facían os directores, que, bueno, ti tiñas esa aspiración de querer facer, querer ser, faz as túas curtas de escola, tal, que ahora non ensinas, e demais, pero que tiñas aí como esa curiosidade, pero non estabas enfocado ainda. A base de estar aí, decir, hostia, como fan eles, gustame moito como traballan, eu faría así, ou por que emplean a cámara este xeito. É como que desde dentro do sector empezou a picar moito a curiosidade, empecé a querer eu contar as minhas historias. Entonces foi un pouco así. Eu teño 28 anos. Lo importante. Eu teño 14. Non, 32. Eu teño 28. Estudei en Pontevedra como Lucía. Bueno, non sei moito que dicir, a vida foime levando, penso. Pero para min foi moi importante que algúns profesores da facultade nos ensinaran como o que se estaba facendo en Galicia neste momento, que era totalmente descoñecido para min, porque ás veces a universidade como unha burbulla illada que non ten moito sentido. Entón, como entender que había xente facendo dende equipos máis pequenos, facendo moitas cousas no documental, así foi algo moi importante para ter referentes e poder lanzarme a facer. Pois pues nos temos 25 anos, as dúas, porque somos mellizas. Sí, somos máis pequenas. Pois eu tamén podo decir máis pinchar coa idade. Pero, bueno, nos empezamos a facer vídeos en casa, porque como somos dunha xeración que xa tivo acceso máis a ordenadores, cámaras,
pois cunha edición de libros rueda, regalaba unha cámara. Entonces nos con 9 anos íbamos facendo as nosas cousas, descubrimos que metelas no ordenador significaba que podías cortar, que eran vídeos de viaxes ou tonterías, nos patinando, que eran basura, verdad? Pero nada, picounos por aí e nos antes non pensábamos en facer isto porque nos chamara a atención ni nada, pero foi nos levando a querer facer cousas porque nos divertía e así acabamos de comunicación audiovisual. E logo que eso, como non hai unha escola tamén, pois, pois como a eles moitas veces hai que marchar fora a formarse pois nunha especialidade ou algo, como pode ser guión ou algo así, eu fixen montaxe e coral e a animación e motion graphics. Coral quedou na casa escribindo unha curta sobre que bota de menos a Laura. Alguna outra pregunta por aí? Hola, eu un par de comentarios e unha pregunta. A curta que máis me emocionou foi a de Mariví. Moitos parabéns porque, bueno, xa me imaginei que andaba polo medio Monse Fajardo, despois xa vin os créditos e super necesario, super interesante, nada máis que dicir. Despois, un comentario sobre o simbolismo dos pratos no fregadeiro acumulados, que creo que salen en tres das. E bueno, e é un recurso moi recurrente no audiovisual e non simboliza exactamente o mismo en todas, pero creo que estaba entraído e bueno, me chamou a atención neste caso porque estaba aí, ¿no? A pregunta é para Miguel, me pareceu un acerto que esa distopía, ¿no?, de introducir a ciencia ficción na actualidade, porque entendo que o contexto é actual ou incluso nos leva un pouco hacia o pasado. Non sei se en algún momento te plantexaches que non fora así, que fora unha Galicia máis do futuro, ou sempre tú eches claro que para que nos chegara ou para que nos sentíramos máis identificados, pois tiña que ser ese robot do futuro no contexto actual. Esta era unha dúbida que tiña moita xente do equipo técnico, que me dicían, pero a ver, en que ano estamos? Isto que? 2040, 2000 tal? Eu nunca daba como unha resposta clara, porque en certo sentido, creo que nas nosas casas, ti se entras nunha casa, non atopas elementos dos 80, do 2020, hai unha mesa de Ikea, e unha figura de Lladró, é unha cousa así un pouco na mistura, e por iso nos pois, empregamos así un pouco un tempo un pouco flexible, digamos. Creo que o equipo de arte ainda todavía non sabe cale o ano. Dicir, perdón, que me fixe moita gracia dos platos. Nacho e Maise, o estábamos falando antes, digo, non pode ser, nos dos primeiros cortos hai un atragantamento. O mellor, no terceiro estábamos... Eu tiña un plano de platos apilados tamén, pero quedou fora da montaxe final, así que... Alguna outra cousa por aí? Bueno, enhorabuena a todos. Te quería preguntar a ti, Marta, sobre la historia que cuentas, no tanto visualmente, pero sí con las frases, con los detalles de las horas, etcétera. Quería preguntarte si detrás de ello hay una historia real de alguna de tus compañeras, de alguna trabajadora sexual, en concreto, o si es algo más general, y cómo te planteas contar una historia determinada, como datos tan concretos y algo así. Es muy buena pregunta porque fue un momento de darle mucha cabeza a eso, porque yo tenía unos diarios escritos de una de mis compis que eran así como súper, o sea, como muy en un tono también muy poco afectado, pero que era así como contando todo, hice esto, me pagaron tanto, no sé qué, no sé cuánto, y era como muy potente, pero lo mismo, era como, de hecho, en la primera versión contaba varias historias y me parecía que se perdía en esta cosa de, uy, qué morbo. Entonces tenía eso, por el otro lado tenía también el scroll de WhatsApp, que también es real, de hecho por eso están borrados los dos últimos números, porque son los números de la peña.
o sea, con ese cogimos ese móvil y guardamos los contactos porque era más fácil hacer eso que hacerlo en pospo. Sí, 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 sí. Entonces guardamos los contactos con el número de teléfono menos los dos últimos dígitos. Pero claro, era material muy sensible y que podía irse muy rápido a un lado que no, que no era la idea, pero tampoco se puede dejar aparte como que eso es lo que está pasando. Entonces, bueno, medio prueba y error, al final llegamos a este equilibrio de... lo vamos a contar así. También pasa un poco lo mismo con los planos en los que salgo yo en ropa interior, que al principio eran mucho más largos, porque si no lo habéis notado, me gustan mucho los planos largos. Pero lo mismo, era como... Para mí significa una cosa, porque yo tengo como en la cabeza en 50 cosas que lo contextualizan, pero me preguntaba una amiga que fue una de las primeras en verlo, me decía, ya, pero ahora imagínate que eres un señor de así estándar, un hombre, y que estás viendo esto, y qué piensas, estás pensando en esta mujer que se quiere poner aquí porque en realidad, o estás pensando, una chica en ropa interior, y fue como, es verdad. Entonces hubo mucho hacer y rehacer sobre eso para poder dar información necesaria, pero sin caer en ¿Algo más? Hola, a Nacho. Nacho, sí, bueno, Nacho. Iba a preguntar a dos, pero a Nacho. Bien, durante o corto, o que máis sale, aparte do protagonista, é unha película, ¿no? Que película é? Porque está en inglés. É unha película xa especial, seguramente. Sí, bueno, que comentara un pouco antes, é unha película que se chama, a traducción é 10 negritos. 10 negritos se llama, está basada nun relato de Agatha Christie e es a escollín porque nun momento concreto da película bueno, os 10 negritos van morrendo e o primeiro deles morre atragantado, que me parecía moi simbólico iso. Para... Ah, vale. Bueno, e agora outra pregunta, e non quero ser pesado, a Miguel. Miguel, o robot non funcionou hasta que lle quitou a sábana ao señor, non? ¿No? Agora os robots, creo que en Japón se hai robots, pero non con cara de home, sino monecos, non? Entón, miña pregunta, bueno, miña pregunta, un pequeno detalle, nada máis, que cando o home vai á habitación do robot, vai vestido con unha camiseta, ¿no? Con un niki, perfectamente planchado. Por eso me contrastou, porque... parecía que la casa estaba así un poco abandonada porque era un señor mayor, ¿no? En cambio, el Nicky iba perfectamente planchado. ¿Eso fue así o...? Bueno, fue así. Iba planchado, ¿eh? Porque se miraba muy bien. Iba, a raya estaba perfecta, ¿no? En cambio, después sí se miraba, como el robot estaba planchando, digo, coño, pues debe ser que se planchó el robot, ¿no? Pero de aquel robot estaba medio dormido de aquella maneira, ¿no? E por entón, outra banda, a sábana que leva o robot por enriba está enrugada que sí, a eso sí que lle puidemos sí, pasar unha plancha, sí, ¿verdad? Sí, no, pero o fulano, o señor, estaba planchado. Pues fijaste en eso, foi con, digamos, con intención ou no, porque estaba planchadito todo e pusiste ese unique do fulano. No, pues, o sea, tamén son nikis distintos, entón, eu non sei se, mellor se estou seguindo o fío, pero o niki que está planchando despois é un niki de fútbol, de feito. No, ese no, o principio. O primeiro de todo. Primero, no, pues ese, eu creo que é unha tea que non hai que planchar e que por iso estaba perfectamente planchado. No. Estou seguro porque me fijei moito, estaba planchado implacable. Por iso que creo que estes detalles no cine... Bueno, eu sempre digo o mismo, e mirei aí pouco unha película, que son detalles que a veces parece que non son moi importantes, pero sí que son, como por exemplo, as maletas vacías, ¿no? Nos cines salen personas con maletas, e mirei esta semana pasada unha película francesa que suben todos os viaxeiros a un autobús, e todas as maletas parecían que son de plástico, ¿no? O sea, que non pesan, ¿no?
Entonces digo, oye, pero son detalles, pues si va un de viaje, pues tiene que pesar, pues mete ya periódicos, mete ya algo. Parece que la gente no se entera, pero sí que nos enteramos. O como que sale una película de vaqueros o una de romanos que sale con un reloj, ¿no sabes? Como se han pasado, por lo visto, ¿no? Eso es así, pero las maletas es porque la gente del cine está muy cachas, o sea, es ¿cómo? Increíble. ¿Cómo? Claro, claro. No cine, a mayor parte del tiempo estamos haciendo flexiones. Entonces, o las maletas están muy cargadas, pero están tan fuertes que las levantan así, como no aire. Ay, pues debe ser eso, debe ser eso. A mí, perdón, por hacer un pequeño añadido, a mí lo que más... O que máis rabia me dá é cando os cafés non queiman. No, os cafés, un café recién servido, digo, eu non tomei un café no momento no que chega á mesa na vida. Sí. Pues, un detalle tamén interesante. Sí. Sí. Non sei algunha máis, senón pechamos aquí. Ten alguna máis por aí? Sí, claro, claro. O sea, por que podo preguntar ya despois? Pero quería preguntarle a Marta que como se recibiu entre as túas amigas a curta. Que opinaban elas? Chan, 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 chan. Bueno, era como... Houve aí un momento un pouco vergoña de dicir, ai, claro, as nosas intimidades, bueno. Pero, en verdade... É un grupo moi especial porque o que contaba, están politizadas, son como un grupo e tal, entón tamén era como un pouco esta cousa de mola que isto se conte. Porque ademais están con moitísimas loitas e sempre están como tentando como humanizar o relato, facer entender o seu punto, entón era como, buah, é guai porque estamos acostumadas a que todo o que hai en audiovisual sexa Pretty Woman. Entón, como, claro. Que, por outra banda, non é que eu quixera facer como sentar cátedra de nada, pero era como, bueno, penso que este punto de vista non o hai. Entón, como... Bueno, pues nada, parabéns a todos e a todas por as pelis, gracias por vir ata web, para presentala, para participar no coloquio. Gracias a vos. Longa trayectoria nos festivais. Nada, tamén graciñas por vir. A partir de mañá empeza tamén a sección oficial. Co cal, ás 9 haberá coloquio sobre as pelis que se presenten ás 7:30. Así que nada, vos convido a vir. Veña, boas noites. Gracias.